Ola, bos días a todos. Empezamos coa sesión híbrida, online e presencial de repaso da sesión do bloque de xestión e estrategia no comercio. Os acompáñanos para comezar o director xeral de comercio, Gabriel Lalén, que vos vai falar e explicar un pouquiño o programa Impulsa Comercio. Bueno, moi bo día a todos e a todas, tanto os presentes, que xa tuvemos ocasión de falar, como os que estades en línea. Bueno, incidir un poquinho no que falábamos antes na presentación. E quero agradecervos a todos vos ese esforzo por dar ese impulso ao comercio local. Aquí con a SETEM, aquí sendo conscientes da campaña de dinamización que fan durante todo o ano, a importancia desas campañas de dinamización do comercio local, pero tamén sendo conscientes da importancia de mellorar e impulsar esa competitividade, esa modernización dos nosos comercios a pé de rúa e, polo tanto, que mellor modo que, entre outras moitas medidas, esa formación, e esta formación que híbrida, como ben decías, Chema, que nos permite tanto temos disponibilidade de estar aquí presencialmente como estar dentro dos vosos comercios no momento que podedes. Importante agradecer aí no marco do convenio que temos coa Federación Galega de Comercio, ese programa tanto de actividades de dinamización, Días Azuis, Mercano do Comercio, tamén a campaña de formación, esta Impulso ao Comercio, e tamén as que vamos a poñer en marcha a partir da semana que ven con Verifactu, un reto importante para todos, imprescindible, no que temos que adecuarnos e temos que acompasarnos con esta nova medida que nos lanzan desde a nivel estatal. Aí, tanto nestas campañas que vamos a promover a partir da semana que ven, a primeira en Lugo, como todas aquelas que poidan facer falta, estamos a vosa disposición, tanto da Federación Galega de Comercio como das CCAs, asociacións e tamén da propia Dirección Xeral e a disposición para todo aquilo que poida facer falta. Vimos de celebrar, comentábamos fai un rato, a semana pasada unha xornada importante, o venres 17 en Gaiastech, unha xornada que podemos compartir experiencias de éxito no ámbito do comercio, no ámbito da digitalización, modernización e da sostenibilidade ambiental, tamén con talleres importantes de imaxe digital, escaparatismo e espacios de experimentación tecnolóxica, a importancia das novas tecnoloxías no ámbito da digitalización para a mellora da actividade, un éxito rotundo con máis de 120 participantes, con xornadas que, por certo, gravamos e vamos a difundir próximamente a través de Gaiastech, que podredes acceder a elas. Por lo tanto, agradecervos o vosso tempo e eu, a verdade, que non falo máis, porque aquí o importante é a aportación de Lola e nada, agradecervos unha vez máis o vosso interés por esta mellora da competitividade do comercio local. Moitas gracias.